O Centro de Servizos Avanzados Galicia Touristic comenzou este martes cos cursos de formación para PEMEs e autónomos. O laboratorio, creado hai 2 meses, ten como unha das súas patas a formación de traballadores e empresarios para aumentar os seus coñecementos nas novas tecnoloxías. Galicia Touristic, a través do proxecto Nova TCE, abre as súas xornadas formativas cun curso de fabricación digital e deseño creativo. Aquí temos traballadores de empresa e temos pymes. É máis a idea impulsar empresas e despois tamén hai algún que outro emprendedor que ten a súa idea de proxecto, de empresa futura e o que necesita é dominar as novas tecnoloxías, testear, ver posibilidades e despois poñer en marcha xa o seu proxecto. Esa é un pouco a finalidade. No curso participan 15 alumnos que terán unha formación de 80 horas. Teñen os contenidos mínimos pois de xeración de ideas, experimentación, creación de prototipos e vanse a dar creatividade e innovación, tecnoloxías de fabricación digital, design thinking, storytelling e taller de testeo de prototipos. Mentres comenzan os cursos formativos, o laboratorio continúa adquirindo materiais para que as empresas poidan realizar as súas investigacións. Seguramente o primeiro que tendremos será tecnoloxía en canto a realidade aumentada e realidade virtual, para poder facer gemelos digitales, para facer contido turístico avanzado e tamén esperamos que antes de fin de ano teñamos servidores para poder correr algoritmos de Big Data e de inteligencia artificial. O obxectivo do proxecto Nova TCE é impulsar as empresas e favorecer o emprendemento. Es facilitar la implementación en las empresas de nuevas tecnologías, ¿no? Y impulsar ese uso de tecnologías, impulsar el desarrollo de las tecnologías dentro de las pequeñas empresas o también dentro de los emprendedores y después ayudarles a ponerlas en el mercado. Creemos que para los emprendedores que siempre cuentan con dificultades, ¿no? Tal y como está la economía, como es la situación de cualquier emprendedor, contar con estas instalaciones de primer nivel es básico, ¿no? A formación continuará nos vindeiros meses con 2 cursos máis, un de robótica e outro enfocado ás Smart Cities.